Benvidos, benvidas ao Baleiro Perfecto, programa, en teoría, ou por aí din, número 39, chegámonos ao cambio de decena. E nada, estou, polo menos aquí no meu cuarto, escoito vento fora, escoito choiva, escoito un pouco de todo, agardo que non se meta moito por aquí, pero nesta dimensión o cambio climático está sendo terrible, e a verdade, pois costa chegarse coa casa últimamente. Sexa como for, imos falar das cousas do Baleiro Perfecto, non do tema meteorolóxico, e imos falar, primeiro presentación, como non podía ser outro xeito, a Alba Rozas, compañeira. Que tal, Charlie? Como andamos? Aquí tamén temos esto en la LIM, por certo. Estás claro, iba a preguntar, claro, vale, grazas. Estás ben ali? Está todo ben? Non hai novidades? Sí, de momento ainda temos luz. Hai furacán, un pouco, sí, pero de momento, pois iso, ainda non pasaron cousas como que se anegara todo o río ou que se fose a luz, pero pasarán, seguro, eu sempre son positiva. E temos tamén outro lado do speaker, outro lado da radio, do receptor, ali está, dende, non sei se Santiago Coruña, creo desta vez. No, estou en Santiago. Estás en Santiago ao final, vale. Estou en Santiago, pero por última, o sea, no último tren, acabo de ler que xusto acaban de suspender os trenes seguintes do que viñen agora. Libradiña, os agaches esa, da libradiña de... O Baleiro in extremo, chaval, en plan, estivemos a unha liña de tren de non chegar. Bueno, puido ser peor. Sí, no, puido ser peor. Está pensando, sacaches o tema de non vamos a falar de meteoroloxía, pero non me resisto a sacar un pequeno... Porque tive unha discusión con amigos outro día onde varios se sorprenderan de que Peman teña páxina da Wikipedia. E me parece evidente que Peman ten que ter páxina da Wikipedia. Quer dicir, se me quero informar de Peman, a Wikipedia ten que ser a fonte de información. Non sei que opinades vos. A ver, é que se non hai Wikipedia pa Peman, eu tampouco entendo moi. O sea, estamos falando, supoño, da Galipedia, non? Es que estamos falando da Galipedia. Da Wikipedia en galego. Vale, sí. Home, parecería moi raro que Peman non estivese aí, non? En plan... E ademais, como cun artigo medio decente, incluso, de longo, de aproximación á súa carreira profesional e tal, non sei. Sí, non? Sí, o sea, quero un apartado de trivia sobre Peman na página de Peman da Wikipedia. E incluso un quote, sabes? O sea, con algunha cita célebre tal. Non, pareceme... Pero ahora broma sen brincadeira, o sea, evidentemente que sí que debería estar, non? O sea, non sen atisbo de dúbida. Ben, por eso facemos un podcast xuntos, porque temos algúns nocións comuns ben asentadas sobre as que non hai discusión, o sea, podemos construir debate a partir destas cousas que xa asumimos como hai unha base, claro, hai no vale. Por certo, que hai varios Peman na Wikipedia, Galipedia. A falta de unha hai varios. Bueno, estamos falando de Santiago Peman, home do tempo por antonomasia, xente, por se acaso alguén non... Pero hai outro Santiago Peman. Se alguén quere comentar en iVoox, o noso achegamento. Hai outro Peman, ademais de Santiago Peman, hai outro Peman que non é Santiago, é verdade. Sobre ese sí se pode discutir, se merece a páxina. Sobre ese sí, ese podemos falar logo. Xa falaremos del logo, incluso, que nadie lo esperaba. Sentador de radio, sabes? Sí, non? Bueno, este é un programa que se chama Baleiro Perfecto, que depende da que cheira papá ou está baixo o paraugas da que cheira papá, en el falamos de ciencia, ficción e fantasía, por si alguén, sabes, como esta introducción agora, non? No programa 39 explicando por primeira vez de que vai isto. En fin, hoxe non contamos con Pablo Pesado, como podedes comprobar na nosa ausencia, levamos no noso corazón, pero temos o trío ternura. Trío ternura. Efectivamente, que sempre é unha cousa creo que fermosa, co cal nada, imos o de sempre, xa sabedes. Imos poñer unha cita ou unha canción ou algo así que fale ou que adiante o tema de que imos tratar hoxe e xa pois logo volvemos.
Efectivamente, pois isto era unha canción máis que coñecida para case todo o mundo, menos para Rodicio, que a verdade pois non conocía, que o grupo Cusundulola Tase Ben na radio do Xabarín Club naquela época mística, esotérica, e temos aquí, bueno, pois falaba de radio, dixemos que podíamos falar un poquinho da radio, non? Das ondas de radio, non, da radio en sí, o elemento este, non? Inda que supoño que algo falaremos de comunicación en xeral e cuestións así. Non sei, eu creo que antes de nada, antes de definir, eu creo que máis ou menos todo o mundo ten unha idea do que é a radio, vale? Non creo que haxa moita dúbida hoxe, inda que logo poderemos debater amplamente sobre isto. Temos a sección de Por vez primeira, onde comentamos algunha historia. Normalmente tiña que ser inicial, non sei se lembrades, como a miña primeira, pero da igual xa, estamos sobre esa barreira, xa somos como superior a ese nivel. Así que nada, Alba, por empezar por alguén, que sempre empezamos contigo, se nos queres contar o teu achegamento á radio. Pois non sei, eu creo que os primeiros achegamentos foron no propio coche, non? Non recordo tanto ter radio na casa, que estou segura de que había, ademais, pero eu creo que cando máis era consciente de estar escoitando a radio era cando cando es pequeno e vas no coche e vas escoitando cancións. Eu creo que vas cantando as cancións e todo. Eu creo que aí é cando non tanto ao mellor cando están escoitando pois os teus pais na casa e estás escoitando programas. Eu recordo ser pequena e estar escoitando cancións de Ana e los subterráneos, Esto déixame de vella pa arriba e de Siniestro Total. E ata aquí podo Podemos contar. confirmar que Canto máis deixamos falar a Alba, máis anos ten. podemos confirmar que chegamos xa polo menos aos 100 anos. Pero sí, primeiras veces. Non se pode xa ir máis para atrás. Non me pidades máis. Rodicio, ti coa radio? Do coche. Bueno, a ver, a miña historia coa radio. Non empeza esa frase. A ver, eu recordo cando vivía no barco, unha época que vivíamos nun piso, meus pais tiñan moita costume de en vez de lernos contos, tiñan como casetes con contos, sabes? Como con contos narrados por xente que se dedicaba a narrar contos. E puñanos de noite para dormir, sabes? En plan, ala, mira, pois aí vaiche contar un señor a Caperucita, sabes? E eles marchaban xa. E entón eu tiña no dormitorio dende sempre un casete que tamén tiña radio, non? Cos anos, que xa te vas facendo un pouco máis maior para eses contos, ainda estás na barreira, eu xa fedellaba un pouco, cando meus pais marchaban, xa fedellaba un pouco co casete e empezaba a poñer a radio e tal, pero claro, eres un pouco paquete e entón en vez de coller a FM buscaba como na AM, case todo era ruido e tal. O tema é que chegou un punto en que aprendín a coller a frecuencia da policía local de Valdeorras. Entón escoitaba as conversas dos policías e pasaba toda a noite escoitando as conversas dos policías. Entón dormía e resolvía os casos policiais do barco de Valdeorras en soños, e despois tiña que mandar notas anónimas. Durante anos estiven resolvendo a maior parte dos homicidios e casos así graves, resolvínos eu escoitando a radio. E despois xa nada, despois aburrime de facer eso e aumentou un montón a criminalidade en Valdeorras, pero bueno, que tampouco é o meu traballo, sabes? Está claro, non? Claro. Oye, eloxiando non a túa imaginación, senón a túa memoria, porque isto é real. Esta gustoume moito, creo que te hai material aí pa algo, pero vaya, sei que... Pero que faltaba esta ruptura da cuarta parede que me faz, Charlie. No, tú comentas bueno. despois. Vale, bueno, eu digo que hai unha idea aí. O sea, xa digo, non digo a túa imaginación, senón a túa memoria, creo que a podrías aproveitar para algo autobiográfico. Vale. Que teño tantas historias, Charlie, que non podo. Un detective Conan, tío. Coa radio, pois eu, a verdade, esta vez veño un pouco de baleiro, non teño de baleiro perfecto. Vou contar dúas anécdotas, así. Unha, eu escoitei, sabedes a carta a Papá Noel de Goma Espuma? A famosa aquela carta que se está no YouTube, na radio, mítico que se pasaba por audio, por aí. Sí. Bueno, pois eu escoitei en directo no coche, e o pai que nos levaba ao colexio, o que for, pois eu supoño que era en directo, vaya, porque estaban pola mañá e tal, pois casi temos unha hostia co coche,
escoitar isto, en plan, porque tipo... Porque ibas descojonando. Sí, exactamente. Sí, durísimo. Entón casi levamos un hostia co coche. Isto, sin máis, así solto así, porque sei que a carta de Gómez Puma foi un destes virais famosísimos que viña da radio, inda que na radio non se viralizou, inda que fixo moita gracia, non se podía viralizar como se fan agora as cousas, pero a xente tiña na memoria aquelo e logo recuperouse con internet. E dous, eu tiña de rapaz ás veces levaba a radio para dormir. En plan, levaba para o que veía para o rodicio, pero eu sen resolver crimes. Eu simplemente dormía coa radio porque me facía algo de ruido e tal, e non había tele na habitación daquelas e todas esas cousas. E nos 40 principales, pola noite, botaba un programa que me facía hostia de gracia, que era En tu casa ou en la mía. Eu era un neno. Vale, isto era un programa, eu creo... entendo que era un estes máis de como se din, divulgativos, non? Sobre sexo, consultorio. Sí, recordo ese programa moitísimo, Charlie, tiña de todo. Que tiñan de todo. Pero claro, viña a miña nai como que non quería que escoitar, sabes? Como que non me prohibía, sabes, a escoitar este programa. E eu lembro que ás veces como que o poñía, solo polo feito de que estaba prohibido escoitalo, sabes? Porque logo eu na miña memoria non teño ningún recordo claro, pero tamén o claro é de que é imposible que entendese nada do que ali se estaba dicindo, porque falo con mellor isto debía ter eu 9 anos ou 10 ou algo así, e non entendía absolutamente nada do que se comentaba, pero facíame gracia que estivese en plan eso, a miña nai tivese a preocupación, non, de escutar un programa de radio sobre sexo, cando realmente que aquí era imposible sacar nada en claro, non, pa un rapaz. Pero eu recordo, había un programa en Europa FM tamén de sexo que era guarrísimo, en plan... Recordo que eran unhas marranadas gigantescas, en plan, a xente mandaba cartas, elíanas, e eran claro. Eu non teño ningún recordo disto, só sei que era En tu casa ou en la mía, non? Me acordo do título de todo isto. E aí estaba, non? Pero o que me permitía tamén era que a radio como que tiña de todo. E sigue tendo, pero como que un medio de transmisión que me fai moita gracia, como que tanto tes aí o teu consultorio sexual, como logo, pues primeramente pichas cancións ou faz algo de todo, que se me parecerá un medio que sorprendentemente, así como foi a televisión evolucionou, o streaming evolucionou, creo que o da radio é algo que leva case, pois 60 anos facendo o mesmo, que é o que lle dá a gana, pero no mesmo formato, intensidade, non apareceron novos formatos de radio, inda que a vida moderna... Sí, aparecen novos formatos de radio, sí. No, isto podemos debatilo logo, pero eu estou, para min a radio é un modelo que non é que estea obsoleto, todo o contrario, está super vivo porque realmente funciona, non. Sí, pero que é un medio super plástico, inventanse cousas novas todo o tempo. É o que estabas dicindo ti, agora xente preocupada porque educan os adolescentes co porno e nos estábamos educados pola radio sexual. Sí. Inda que non nos lembremos de nada. O mellor ese é o truco, non? Tamén. Claro, está metido no fondo do miolo, tío. Ti non recordas a nivel pero está aí, en tu casa ou en la mía. No. Eu recordo que o de Europa FM tiña, o sea, o corte de, sabes, como este pequeno corte de para decir o título, tiña gemidos directamente. O sea, era unha cousa cochinísima, super cochina. Y por favor, de verdad. Sí. Ai, bueno, eu só teño que decir que me equivoquei, que non era Ana e los subterráneos, é Cristina e los subterráneos. Ah, vale. Pues, dato que nós non podíamos corrixir baixo ningún concepto porque non tiñamos ni idea. Claro, por eso, é que funo comprobar porque dixen, non teño tan claro que fora este nome e tal. Pero a min no. De Ana vou directo a Ana e los 7, o sea que non... Sí, a verdad. Claro. Los subterráneos tamén, a verdad. Que non se confunde. A los 7 e Aladina tamén, se nos poñemos serios a lembrar mierda. Suave. Por expandir o das primeiras veces, querería saber cal foi a primeira vez que falachedes vos na radio, se falachedes algunha vez na radio. Na radio de verdade, o sea, que fale. Na radio de verdade. Pues, no. Bueno, contando que os podcasts que facemos non son radio, o cal é discutible de todo punto, pero bueno. Sí. No, a ver, eu por exemplo diríache que bueno, na Radio Galega cando me entrevistaron por dúas cousas, o que pasa é que non sei cal foi antes, non sei cal se emitiu antes. Unha entrevista fixeronma pola traducción do Hobbit e do Señor dos Anéis ao galego, porque eu tiña artigos de investigación sobre iso. Entón contactaronme para falar da traducción cando a sacara Rinoceronte, bueno, en Sushibooks e tal. E estábamos eu, Moisés, e un señor da Sociedade Tolkien, que por suposto reivindicou os valores e non sei que. Os valores. E que a ver se le dá unha mujer.
Ranciada, sí. E nada, eu falei que, bueno, que a traducción ao galego que me parecía collín o tema este de meu precioso, non? Que en inglés é my Mm, precious, e ujú. despois que en español é mi tesoro, e que a traducción ao galego que estaba ben feita, porque había traducións que por exemplo, non sei se foi na Argentina, que é lobito, Lobito. noutros sitios ovito, sí. Lobito. Ah, mira. Ovito. E despois noutros sitios era un gnomo, porque o de Hobbit non se entendía. Bueno, en fin, creo que falei un pouco diso. E despois entrevistaranme para guiomar, e foi das primeiras veces así que recordo de falar Ajá. na radio. Creo que antes no. Saír Perdón, tocando, un sí, co inciso grupo de un gaita. inciso, tamén para a tua historia. Non sabía que flípame que algún traductor dixera, bueno, un hobbit, non sei que mierda é isto, póñolle gnomo, que é outra criatura, que non te sabes, como me Tiñamos un suda, gnomo, sí, sí, venga, sí, sí. tomar, sabes? Pasa unha chea de veces, Joder, pues, sorprenderíaste do sí, que seguro. sí, sí. Eso, eu creo que foi na traducción argentina que non entenderon o de Hobbit tampouco e puxeron el Obito. Bueno, Al carré. limpo. Eu que sei. Experiencia de radio, decías, é que claro, a ver, laboral eu estive, mira, unha bonita experiencia. Eu cando despois de estar no xornal, logo estive unha época na radio, en Radio Valladares. Radio Valladares emitía a través de Radio Piratona, ali por Vigo. Era super chulo porque Radio Piratona, sí, esa era, o sea, emitíamos realmente nas ondas, non? Que moitas veces pois estamos, como digo eu, un podcast, debatimos, bla bla bla, radio ou non radio, da igual, eu para min sí, evidentemente, pero como que isto emitías ademais nas ondas. Era Radio Valladares, pois perdón, que ainda existe, hai o programa, non sei se ahora semanal, diario, pero bueno, era como hai un centro social en Valladares, centro social e cultural, que é a hostia de tocho, en plan grande, casi funciona como se for un concello, non sei, non podo explicarlo de outro xeito. E tiñan subvencións e tal, e con unha das subvencións estaba dedicada a ternos a 2 xornalistas ali traballando, a xornada completa para facer un magazín polas mañás, non? Que emitíamos tal. Entón era sobre todo sobre a parroquia de Valladares, non? Principalmente. En iVox podes atopar Radio Valladares. E nada, foi moi bonito porque éramos eu máis outra compañera pois facéndonos un magazín de pois todos os días sobre Valladares, sobre Vigo, sobre un pouquiño que nos daba a gana. Pinchábamos música tamén, non? Era a parroquia, pois casi todo o mundo tiña sintonizada aí esta historia. Era super chulo. Eso foi profesionalmente. E logo de entrevistas e tal, pois non me acordo moito. Sei que non sei, igual cando tiña o grupo, igual algunha caeu. E logo sei que unha que seguro, a única vez que creo que estive na Radio Galega foi polo de Morcego, cando me levara ali O Diario Cultural, non? O Diario Cultural, efectivamente, sí. Sí. Recordo. E ti, señor? No, eu moitas veces. De pequeno gañei un conto. De pequeno gañei un conto e levaronme a radio no barco a cadena ser do barco a lelo, e lín o conto pola radio. Que bonito. Que guai. Sí, non sei. Teño un recordo que me pareceu unha cousa rarísima. Porque porque vou ler eu o conto, non o pode ler alguén que saiba ler ben isto. Bueno, como esa humildad pura, non? De dentro de... A ver... Non tanto por humildade como no sentido de en plan, joder, eu creo que o sea, este conto escribí eu e creo que está ben, sabes, en plan, tiña anos, sabes? Pero digo, joder, sabes, que a persoa profesional, eu xa fixen o meu traballo que é escribilo, non? Pero a persoa profesional de ler que lea, tío. Non sabes, non. Non era humildade, era non facer intrusismo profesional. Efectivamente. Moi bonito. Claro. Pois nada, imos poñer a melodía que toca e pasamos a seguinte sección. Así que, Alba, cando queiras, podes definirnos a movida. Vamos alá coa superdefinición que preparei de radio. A ver, radio, para empezar, é o termo coloquial ou abreviado co que se coñece o aparello denominado radioreceptor. Isto para a versión así cultísima. E este aparello utilízase para recoller e transformar son as ondas que se emiten por un radiotransmisor. Entón, a cousa vai da seguinte maneira, para non iniciados.
Mediante a radiodifusión ou un conxunto de técnicas de emisión de ondas hercianas transmítense os sons. E nos estudos das emisoras de radio, os sons convértense en impulsos eléctricos para que poidan viaxar até unha antena emisora. E esta amplifica o sinal e transmíteo en forma de ondas ata os radioreceptores, que son os encargados de recibilas e transformalas en son. Bruxería. Non se coñece con certeza. Bruxería, en realidad. O sea, a acabas de verdad explicarlo que- e estou igual que ao principio. Bruxería. Sempre fan da Pois maxia que telo non que podemos volver explicar. escoitar, porque está moi ben explicado, porque se buscas por aí as explicacións que hai, esta é a única que se entende medianamente. Está claro que se volvemos á idade media, poderíamos facer radio. Eu teño clarísimo. Eso, tío. Non teño nin pajolera idea de como se fai. Pero nin pajolera. Pero está Entendo que, sabes, que hai como unhas ondas que van polo aire, tipo, como que berras moi forte a través de eso, non? Non vai así, pero é igual, tedes que superalo. Está ben Imos romper, explicado. Se non se entende, imos romper mitos. Invención claro, da radio. hai que rebobinades de listo. A ver, non se coñece con certeza quen foi o inventor da radio, pero con respecto ao seu funcionamento, non podería existir se James Clerk Maxwell, un físico escocés, non formulase a teoría sobre as ondas electromagnéticas, porque esta teoría seguiuna o descubrimento das ondas de radio, 15 anos máis tarde, por parte do científico alemán Heinrich Hertz. Entón, foi Nikola Tesla, considerado por moita xente o inventor da radio, quen no ano 1894 realizou unha demostración pública dunha transmisión radiofónica. E un ano máis tarde, Guillermo Marconi presentou un sistema de radios sen precedentes co que conseguiu atravesar o Océano Atlántico a comezos do século XX. Pero para este traballo utilizou patentes de Tesla. Entón, por eso hai así un pouco de conflicto de a ver quen inventou que e en que momento. Pero vos non, E non, como non estudache sempre que foi Marconi quen inventou a radio? Sí, é a mítica Claro, movida. pero está o cuestionamento, claro, pero eu atopei isto que como que se cuestiona moito porque utilizou as patentes de Tesla, entón quen foi o inventor? Tesla, Marconi, hai como ese debate. Pareceu moi interesante. Os Guillermos defendémonos entre nós. Perfecto, non estou disposta a pegarme con ninguén por esta Marconi. cuestión. Tim Marconi, non? Tim Marconi, a peña aí que tatuado, non? Tim Marconi. Hooligans. Ben, Dalle. despois, a ver, isto é a radio aparello. E agora vamos coa radio como medio de comunicación, non? Porque cando falamos da radio, moitas veces tampouco nos referimos ao aparello. É un medio de comunicación masivo e de entretemento que comezou a existir no ano 1920 nos Estados Unidos e en Arxentina. E, así como no caso da súa invención, existen diversas opinións con respecto á orde na que aparecen as primeiras emisoras. Pero aí xa non me vou meter porque non acabaríamos nunca. Un dato que me pareceu así interesante, é un pouco técnico, pero sí que me pareceu interesante, que a primeira xeración da radio baseouse na tecnoloxía de amplitude modulada, AM. Mentres que no ano 1933 propúxose un sistema que se apoiaba na modulación de frecuencia, FM, da que falabades antes, Sí. que era capaz de producir maior calidade de son e menos vulnerable ás interferencias. Entón, aquí fixen unha breve paréntese porque non sabía o que era AM e FM, entón busquei unha definición porque chegado o momento dixen, pois xa que estou, polo menos enterarme de todo. Di que sí, E a amplitude modulada pois é unha técnica que se emprega na comunicación electrónica e que consiste en variar a amplitude de onda portadora da radiofrecuencia. E foi a primeira empregada para facer radio e unha canle AM ten un ancho de banda entre 10 e 8 kHz e as frecuencias son máis baixas e as longitudes de onda son maiores. Isto que quere dicir? Que o alcance do sinal é moito máis amplo co da frecuencia modulada. Pero a calidade do son está moi por debaixo. Son ondas máis vulnerables ao ruído, que se xeran as amplitudes das ondas, precisamente, e son as máis recomendables para zonas de montaña, que isto tamén me chamou a atención. Claro, por las distancias, non? Non hai tanta interferencia, pero permite maiores distancias. Entendo. Que guai. Despois, a frecuencia modulada, en contraste, é unha técnica que permite transmitir información
a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia, non? E foi patentada en 1933 polo inventor estadounidense Howard Armstrong. E a canle de FM ten un ancho de banda, claro, de 200 kHz, o sea, moi diferente do anterior. Entón permite que os sons transmitidos, a música e a fala teñan maior fidelidade e calidade, que sexan máis limpos e claros que na amplitude modulada. Pero, cal é o problema? Que o alcance destes sinais é inferior porque se transmiten frecuencias moi altas, a través de ondas pequenas que se desprazan en liña recta e que se atenúan rapidamente. Entón, é un tipo de onda máis idónea para sitios chans onde se pode transmitir sen obstáculos. E a radio FM estréase a finais da década dos anos 30, aínda que isto non significou o final para a amplitude modulada. E pareceume moi interesante, o sea, isto das ondas. E por último... É guai, porque eu recordo, o sea, creo que os únicos que usan AM con moita, o sea, moi habitualmente son os camioneiros. O rollo destes míticos camioneros que falan por walkie-talkie que sempre falan por AM, porque como que priorizan a capacidade de emitir a moita longitude buscando outro camioneiro que tamén o teña en vez de a calidade. E por iso case sempre transmiten en AM. Me parece unha cousa curiosa. E porque tamén creo que a AM non está suxeita a concesión administrativa. Metemos aquí o Iso era o que dereito. iba a dicirche eu, non? En plan, ese é o tema principal para un radio aficionado emitirían a M, non? Entendo. Hai moita discusión sobre o tema, porque, bueno, non me quero meter aquí tampouco en cousas técnicas, pero non sei se coñecedes, por exemplo, Quack FM, a Radio Comunitaria da Coruña, tiveran un pleito bastante gordo coa Xunta, porque eso, pedíelles como unha serie de limitacións para otorgarlles a concesión. Bueno, é unha colisión entre o dereito á información e as limitacións de concesións administrativas que teñen certo sentido na medida en que, como dicía Alba, a FM é moito máis limitada, quer dicir, hai como unha serie de frecuencias moito máis pequeniñas nas que se pode emitir, entón hai competencia e é necesario regular quen ocupa cada unha das franxas da frecuencia, porque senón todo o mundo estaría pegándose, non acabarías escoitando nada. É un pouco esa idea. Xa, é que eu que cando meu pai traballou de policía, que tiña o walkie-talkie tamén, que eu creo que era por AM, o sea, que se facían todas estas conexións. Non sei, igual estou confundida, pero eu teño a sensación esa. E despois, bueno, o típico, non? O que falabas antes, Europa FM. Que é ese FM, non? Pois é iso. E nada, e despois xa para rematar a definición, o que anotei foi que na actualidade é posible escoitar a radio a través de internet, non? E isto implica dous cambios fundamentais con respecto á utilización do dispositivo de radio tradicional, non? Que son que se pode utilizar calquera aparato que se conecta a internet e que posúa ou que permita a conexión de altofalante. Non existe a necesidade de captar o sinal físicamente, claro. Razón pola cal todas as emisoras poden ser sintonizadas desde calquera punto. Entón, isto xa é como un paso máis alá. E tamén me pareceu interesante anotalo. De feito, non sei se tedes, eu teño unha aplicación de radios do mundo que me encanta, porque podes como escoitar a radio de Nixeria ou a radio de Escocia, como, non sei, como asomarse a xente que te está falando a orella de partes do mundo moi afastadas, mola un montón. Claro, que eu recordo, por exemplo, cando era pequena, o típico de a radio ter que desplegarlle a antea para que captase o sinal ou poñela en certos lugares da casa para que se escoitase ben ou mal. Bueno, iso ainda funciona así, a verdade. Se coñece a FM, hai a mítica, por exemplo, na miña casa de Coruña, hai unha habitación onde, polo que sexa, non se escoita a Cadena Ser, non se escoita. Nesa habitación non podes escoitar Cadena Ser. Pois claro, eso con poder utilizalo así coa conexión a internet xa, sabes, esa problemática toda desaparece, non sei. Entón pareceume así interesante o de poder conectarse a todas as radios. Eu como concepto tamén aparte, dicir que non só se transmite son nesta frecuencia, quero dicir, unha das cousas que máis me volaron a cabeza no seu día era que eu entendía, o da radio, vale, vai a música, van as voces, vai, etc. O que non sabía que tamén era por aí cando vías que o coche capta que iso é Rock FM, o pon aí, ou Cadena Ser, Cadena Pontevedra, e que esa información tamén está
nas ondas de radio, é que mesmo está a información que fai que cambie automáticamente cando cambia, por exemplo, entre provincias hai diferentes frecuencias, non? Pois que os coches máis modernetes, non, que teñan capacidade para pillar isto, non? Vale, a mellor un Renault Renove non, pero isto hai moitos anos, quero dicir. Pero cando se deu aí o cambio de que cambiaban automáticamente, e a min iso sí que me parecía bruxería absoluta xa non só era escoitar a radio, senón que cambiaba automáticamente porque tiña aí información suficiente para poder mudar, para poder ensinarche que emisora estabas escoitando, e iso é algo moi bonito, e como veremos tamén se pode transmitir, logo recordarei, outras cousiñas relacionadas cos videoxogos e a radio a hora de transmitir información, que hai certas anécdotas. Sí, de feito, dentro da parte de definición, eu penso que sería interesante apuntar que a radio, en certa medida, eu creo que é como o momento, o sea, o momento de invención da radio é o momento inaugural da era da información, eu creo, non? Porque quizáis ten como antecedente un parecido ao telégrafo, que sí que é verdade que funcionou así durante o 19, e sí que en certa medida foi revolucionario porque sí que era a primeira vez que se empezaba a poder transmitir información de maneira non instantánea, pero moi cerca de instantánea. Claro, e a radio verdadeiramente sí que convirte a información nunha cousa instantánea, e isto ten moita serie, o sea, ten un montón de consecuencias de tipo organizativo, pois evidentemente se podes informar de como vai a guerra noutra parte do planeta moi rápido, pois eso ten consecuencias, pero tamén para medios de comunicación, porque non é o mesmo ler o xornal que sempre ten un delay de polo menos un día que literalmente a radio que che pode estar contando unha cosa que acaba de pasar hai 5 minutos, porque está constantemente emitindo e renovándose. E claro, agora vémolo, pensamos sempre na área de información como internet, porque internet como que leva isto ao seguinte nivel, pero o antecedente claro para min é a radio. A radio é onde se produce o primeiro salto, co telégrafo como antecedente entre determinados sectores da sociedade, pero moito máis limitado, e a radio sí como verdadeiramente método de masas, vaya. E a súa validez, hoxe en día, que comentábamos antes, ao nivel de vida que ten, é certo que unha tecnoloxía que dende a súa aparición nunca se deixou de utilizar, senón que todo o contrario, ainda se fixo máis masiva, o sea, foi metida en case todos os sitios onde podía estar, quero dicir, aparte dos fogares, nos coches, nas empresas, é dicir, é unha tecnoloxía moi viva. Que nunca se renuncia a ela, é imposible pillar un coche e dicir, non quero radio, o sea, no, é como que está aí, sabes? Eso sí que me parece algo super interesante no sentido tecnolóxico, porque outras tecnoloxías, pois o telégrafo, entendo que hai liñas de telégrafo a día de hoxe, sei que hai certas anécdotas con isto, pero realmente unha tecnoloxía que nunca foi usada masivamente, quero dicir, cada un tiña, non todo o mundo tiña un telégrafo, quero dicir, ainda que pudese utilizalo en algúns puntos, pero é unha pasada, non? Ou certas tecnoloxías, pois, por exemplo, o fax, non? Que sí que desapareceu case completamente. Sí. Pois non, a radio quedou aí, non? E sobre todo como medio de masas sigue sendo e tendo unha percepción ultrapositiva, non? Que se fala moitas veces, así como os xornais eu creo que viron moi mermada, non? O tema das fake news, a radio como que sigue sendo un medio serio, non? E ás veces, mellor non nós, pero sei de moita xente que cando pasa algo serio como que prende a radio para ver que día a radio, non? E iso sempre me parecerá pois algo moi bonito, e aquí xa tamén entra o tema xornalístico meu, non? Pero creo que a gran maioría dos xornalistas teñemos certo agarimo pola radio, non? E polo seu afán comunicador ultradirecto e certamente, como diríamos, romántico, o de escoitar só unha voz e que está, bueno, eu creo que se establece aí algo moi humano, non? Que é o de que alguén se fale na orella, non? Sí. Non sei. Eu estou moi de acordo, para min a radio en certa medida é un medio máis crible que a televisión. E ademais eu creo que respeta moito máis ao público. A radio, non sei, é unha cousa igual de percepción. Tamén é certo que eu sempre escoitei moitísimo a radio na miña casa e tamén é unha cousa coa que teño unha vinculación emocional, pero sinto que é un medio de comunicación do que me fío máis, o que respeto máis, o que estou moito máis disposto a mira, este formato, a ver que contan, sabes? Mentras que na tele sempre estás como coas gardas moito máis levantadas. Eu, polo xeral, a tele non a consumo para nada como a radio. E penso que isto mesmo que comento é o que leva ao éxito dos podcast. Esta mesma idea de Claro.
do Pero prestixio que ten a radio é o que leva ao éxito do podcast. A ver, pode ser, pero eu tamén creo que tamén a radio que se escoita como máis ou ao que dis agora dos podcast, porque, claro, permíteche a tele como que che exixe como estar pendente de imaxes. E o da radio podes facer máis cousas mentres, non sei, creo que tamén parece unha parvada, pero creo que xoga un papel importante iso, que ti pola radio estás escoitando e podes facer moitas máis cousas ao mesmo tempo. Pero a televisión é como que che exixe, bueno, a pantalla, estar aí metido nas imaxes e facer toda esa vinculación, imaxe, letra, son, parece que non, pero eu creo que eso sí que inflúe, a un nivel práctico. Home, que ao Eu final agora tes vivo un sentido. solo e acompáñame moitísimo a radio. Sí. E ao final é que tes un sentido traballando a tope, quero dicir, neste caso, o oído, non? É o que todo hai unha pureza certa na radio, que decir, todo ten que estar expresado aí, só para aquí, non hai apoios visuais, non hai apoios de ningún tipo, é a túa voz, sons, por suposto, non, efectos e tal, pero realmente é algo, sempre o direi, super puro a nivel comunicativo, non? É ti contando algo, non hai máis, non podes facer muecas, non podes, sabes, todo está casi levado a un minimalismo extrañísimo, non? E sobre todo creo que na sociedade de hoxe, que tendemos tanto ao espectáculo e tal, pois a radio mantén esa idea, non, de pureza, de, bueno, isto é o que hai, temos que expresarnos con isto, e iso leva tamén, creo, a veces a un contido. Bueno, eu non sei se... É que eu, o que distí, eu tamén tive moita radio na casa, creo que a deixei do lado un tempo da miña vida, e logo nestes últimos 10 anos sí que retomei bastante, dentro da carreira, máis ou menos, sí que como que volvín caer moitísimo nela. E ata aquí, non... Un pouco máis que engadir eu, pero vaya. E consideramos os audios de WhatsApp radio. Algún Así de definición. algún podría ser. Só lo digo agora. Audio non sei, pero podcast os meus seguramente sí. Non o digo de coña. Quer dicir, igual que falamos da radio como... Quer dicir, igual que poderíamos falar de literatura, como se chama, epistolar, en certa medida os audios de WhatsApp son eso en formato de radio, non? Hai xente que se manda audios de 10 minutos e contesta a outra persoa con outro audio de 10 minutos. No fondo están como mandando cartas, só que sonoras. Sí, o sea, entendo que sí. É que eu creo que aí é o que me gusta, por exemplo, o que ti falas, non? Retorcer un pouco para que está inventado un elemento, non? Que sempre aquí nos gusta moito esa idea. É verdade, os audios de WhatsApp se supón que é como deixar non sei se estás aí, deixo isto, non? Que diste da carta, pero algo pequeno, pero flipame como a xente acaba mandando auténticas tolerías de que para min unha cousa que pasa dun minuto de WhatsApp pareceme como moitísimo. Sí, eu teño, de verdade. Un minuto non é nada, Charlie, un minuto non é nada. Pois sabes, pois non, é que non son... É que me parece un pouco invasivo. Eu non son moito de audio de WhatsApp. Sempre dixen que me parece como moi unilateral, non? De se tes algo que decirme, chámame, e podemos ter como unha conversa, non? De bilateral, onde os dous podemos expresarnos. E o audio me parece como, bueno, hai o test, cómelo, se queres cómelo, tomes aí, veña, toma la chapa, e sobrevive. Nunca me acabou de tal, pero hai moita xente que manda auténticos podcast directamente, xa. Sí. O sea, manda a tempada inteira. Que divide ti. Non sei. Pero bueno. Mal me estou sentindo agora mesmo. Sí, pero vai durar tempo. Alba está sentindo como un ataque persoal. Eu entendo, o sea, todos temos alguén que nos manda cousas así tochas. Eu non son esa persoa, verdade. Bueno, a vos nunca vos mandei nada diso, entón tampouco me sinto. Tes sorte, porque aseguroche que non o levaría nada ben eu, o sea, doeríame, pero eu quero... Está a velocidade 1,5, eu escoito moitos audios a velocidade 1,5, non sei que... A verdade é que non aumento. Igual debería. Sería máis feliz, sí. Igual. Incluso hai vídeos de YouTube que son para escoitar, máis que para o ver. Sí. Que eso tamén é unha cousa interesante de definición. En realidade agora moito mesmo se van un montón de xéneros mixtos onde a xente, hai imaxe, pero en realidade está pensado para que o escoites. E eu tamén moitas veces, se a xente non é moi profesional e parece que se enlea moito, escoito a 1,5 e pódese perfectamente, e quitarse un cacho grande. Pode entendelo, ou ás veces é profesional, pero o seu estilo, por exemplo, pensei ahora mesmo na miña cabeza en Dallo, por exemplo, que non, por exemplo, eu a Dallo sí que recoñezo que se quero escoitar así todo un vídeo e tal, escoitar un vídeo, non? Aquí como dicen en YouTube.
Pues sí que o poño un poquinho máis de velocidade. Pero porque non me Verdad. gusta a súa... Isto é persoal, quero dicir, porque está fai ben, pero non, eu Sí, non sí. sou moi fan do rollo este soliloquio paseniño. Non sou moi tal. Pero bueno, aí xa... Sí, sí. xa vai tal. Ou, pero por exemplo, non o faría con Quintero, non? Mítico tamén, de outro tipo totalmente diferente, pero que era famoso precisamente por falar lento, non? Lentísimo. Claro, o sea, hai estilos. Non En sei, fin, alguén nos escoitará a nosa velocidade de 1,5, pode ser. pois espero que incluso a 2. O sea, para parecer pitufos, non? Eso é impagable, impagable. En fin, vou poñer aquí a melodía da seguinte sección e continuamos para bingo. Esa está afondando no pozo. É curioso porque hoxe en definindo a movida non nos metimos moito aínda na ciencia ficción e na fantasía, non? Ou na aplicación da radio nestas cousas. Así que imos ver que pasa hoxe por aquí e que exemplos atopamos, non aplicados en literatura, cinema, bueno, xa sabedes como va isto. Así que creo que empezamos por un mito inequívoco, así que Alba Rozas, compañeira, podes ir con Orson. E, a ver, sí, eu a verdade é que o da radio vino difícil, para pensar en exemplos de fantasía e ciencia ficción, pero sí que me pareceu, ai, de verdade, en serio, non pareceume moi difícil, de verdade. Pero claro, unha das cousas que sí que se me veu á cabeza así de primeiras foi o da Guerra dos Mundos de Orson Welles, o sea, iso había que comentalo sí ou sí, porque ademais temos en dúas vertentes. Xa sabedes, non? A novela de ciencia ficción que se publica en 1898 e que describe unha invasión marciana da Terra. E ademais é a primeira descripción coñecida dunha invasión extraterrestre na ciencia ficción e dela fixéronse numerosas adaptacións a diferentes medios, películas, videoxogos, cómics, series de televisión e programas de radio. E unha das adaptacións máis sonadas foi precisamente a do propio autor en 1938 para crear unha serie de radio, porque no seu momento xerou unha grande alarma social. E isto por que foi? Bueno, Wells cambiou algúns detalles do argumento, incluindo o primeiro lugar de aterraxe que sería Nova Jersey, e o programa emitiuse co formato de telexornal de carácter urxente. E sei que houve un aviso do seu carácter ficticio, pero claro, moitos ouvintes incorporáronse coa narración xa iniciada, entón o que creron que era real. E isto provocou o pánico entre os cidadáns de Nova Jersey e Nova York que creron na invasión alienígena. E neste momento tamén compre sinalar que non se coñecía a televisión, non? E Wells, de feito, tivo que pedir desculpas públicas. E ese creo que morreu xente, En serio? Ai, eu tanto non explorei, Bueno, pero entón non son tan sei que fan, foi moi polo. pero son moi fan deste episodio. Quero decir, este episodio histórico do que ven sendo da radio, non? E do poder da mesma. Quero decir, é super serio o tema de que, claro, o que pudo provocar, pero é entrañable. Quero decir, o sea, o de contar unha invasión alienígena pola radio, e esa seriedade da que falábamos antes, que se lle dá absoluto crédito o que ali se estaba contando, e claro, non había maneira de desmentilo, non? Ou ti non tiñas o xeito de desmentilo, non? Bueno, vou a ver a Twitter, non hai opción, como dicíamos, a radio final é unilateral nese sentido, e pareceme unha cousa tolísima que isto pois ocorrese, e non sei que pasaría, bueno, xa se fixeron adaptacións, non? Logo co tempo creo que se volviu, ainda non hai tanto, creo que polo non sei que aniversario fixarase de novo e tal, non? A emisión, pero logo hai misións máis modernas, adaptacións e tal, pero me parece unha fantasía un exemplo perfecto de como se mesturou a ciencia ficción e a fantasía ata un xeito, perdón, a ciencia ficción e a realidade ata un xeito que foi indistinguible, non? Polo que durou este tempo, este programa. Sí, porque está guai porque eu creo que o formato de radioteatro sí que existía, o sea, non Sí. non é como que Wells inventase completamente o asunto. O tema que fixo Wells foi esta audacia de decatarse de que hai todo un formato que non se está explorando por cousas que son alleas á ficción, que é, pois eso, a idea de finxir un telexornal, basicamente, que agora nos parece como moito máis habitual. De feito, penso, por exemplo, Rec estaba todo a peli de Rec esta de... Sí, os falsos documental, este tipo de formatos. Zombies, claro, está basado sobre esa idea e nós agora ese formato en particular comprendemos que pode estar simulando a ficción. Pero sí que é certo que esta mesma idea de voltear un
un consenso que non sabías que existía, porque no fondo é eso, o sea, existía o consenso de que o formato de noticias de última hora sempre era verdade, non? Nunca era ficción. E voltear ese tipo de consensos inexistentes acontece sempre que aparecen novos medios de comunicación. E eu vivino isto en primeira persoa. Joder, recordades o fío con Twitter, recordades o fío de Twitter de Bartual, de Manuel Bartual. Aquel, bueno, non sei se Foi o de... coñece. Que hubo varios, creo, destes míticos, non? De que se fixeran a hostia de famosos que contaban unha historia que se iba desenvolvendo a través do fío. Claro, a idea de Bartual era que te empezaba a contar como unha historia dunha cousa que lle pasara no verán nun hotel, o sea, que lle pasaba mentras tanto, e se iba facendo como cada vez máis delirante, e a idea era forzar ao espectador ao lector neste caso, en que momento se vai decatar de que é ficción, non? O sea, a idea era que non chegaras ao final pensando que era verdade, senón ata que momento te podía convencer, porque ao final era xa unha cousa loca. Pero estaba moi guai nesta liña do que veña explicando, porque Bartual tivo de novo esta mesma audacia de Wells de comprender que había todo un formato de Twitter que era contar experiencias persoais, en plan, contar como pequenas anécdotas que non se estaba utilizando como ficción, que ninguén utilizaba para a ficción. E era un formato moi ben establecido, que tiña como as súas premisas, as súas formas, en plan, a xente contaba anécdotas en Twitter de unha maneira moi determinada. A propia noción de fío é unha cousa é un formato, non é nada natural. Aquí con mis amigos comiéndome unha pizza cojonuda, ¿no? Por exemplo, contabas ese tipo de cousas. Exacto. En Luna Rosa. Convertir eso en ficción, joder, é fascinante. Que no fondo hai un montón de cousas, ¿no? Como, joder, bueno, teño algunha idea sobre isto, pero non a vou desvelar. Eu vou mesturar agora, vou poñer un exemplo aquí que tiña guardado dunha película, non? Que fala, que ten a radio como protagonista, bueno, principal, pero sí que forma parte da mesma, que se chama Frequency. É unha película, supoño, bastante pocha para moita xente. Por qué? Porque trata un tema das viaxes do tempo ou das alteracións temporais, co cal hai un momento en que nada ten sentido, como xa saberedes, pero isto xa falamos nalgúns programas. Bueno, Frequency o que vai é que como que hai unha aurora boreal, non sei que cidade é, entón un pai que é bombeiro pode comunicarse co seu fillo do futuro, non? É dicir, xa ten un fillo neste presente no que el vive, pero fala cun fillo pois o mellor 20 anos máis tarde, non? Coa mesma radio, están na mesma casa, na mesma radio, establecen unha conversa, entón pois o fillo creo non, é policía, e comentalle que el xa morreu, non? Morre nun incendio, entón avísao de que seguía polo instinto, que xire para outro lado nese momento, finalmente, bueno, vese que están alterando o pasado, etc. Pero pareceume super original. Isto de, no seu día, de comunicarse coa radio, non só fora do espazo, non? Senón tamén fora do tempo, e pareceume unha idea bastante chula, que entra, por suposto, dentro do tema das paradoxas temporais, co cal sempre vas a establecer un guión case terrible, pero que era algo moi chulo, non? Isto, a explicación científica que les daban, random absolutamente, era a través dunha aurora boreal, non? Entón as ondas electromagnéticas estaban aí tolas, bueno, da igual a explicación, evidentemente ciencia ficción, pero moi original a dinámica desta película, sobre todo porque a película vai xirando logo a través dun thriller, non? Hai que resolver como unha especie de asesinato, bueno, atrapar a un asasino en serie, pero pareceume, sempre o defenderei como un uso da radio bastante original. O mellor hai outros exemplos, pero eu teño este como este tema da radio a través do tempo. E pareceume algo, bueno, digno de lembrar hoxe. Ocúrrenseme outros exemplos, pero xusto non son de radio. Quer dicir, ocúrrenseme exemplos que xogan con ese mesmo tropo con outros formatos. Non me acordo do título, estaba ahora buscando e non me acordo do título, a ver se vos recordades. Hai unha película que tamén é como de viaxes no tempo, o sea, mensaxes lanzadas a través de viaxes no tempo para diante e para atrás, pero que é como nunha casa, en plan, hai como unha casiña onde se deixas unha carta neste receptor de cartas típico norteamericano, non? Que lle baixas como o listón este. Mandábase a carta ao futuro, non? E a película é romántica, en plan, é unha parella de home e muller, un vive no futuro na casa e a outra vivía no pasado na casa, se mandan cartas e como que se enamoran, tal. Soame moito isto, pero non creo que tamén ao final había como un xiro raro de viaxes no tempo tal e a peli descarrilaba por todos os sitios. Evidentemente, claro, é que este é un problema, vale? Xa sabemos cales son os problemas, non?
Pero está guai, está guai. E outro exemplo que se me daba deste tropo no que estaba ahora pensando é de Harry Potter. Xa podemos volver a citar a Harry Potter, supoño. Sí, sí. Que non sei se recordades Radio. Alba, pecha os ollos un rato. A ver, perdíme un pouco, Harry Potter radio. En Harry Potter, non é radio, pero este mesmo tropo de mandar mensaxes a través do tempo, a través do medio, que era Vale. o diario este de Voldemort, o diario de Voldemort, onde Voldemort como que metera un pouco a súa alma, entón ese tío do pasado podía falar con Ginny no futuro a través do diario, non? É un pouco esa mesma idea. E a máis eso se solventaba porque non era realmente viaxes no tempo, senón como un tema máxico de que parte da alma estaba metida dentro dese diario. Entón, realmente falabas con unha persoa do pasado, pero en tempo real, non? Era unha cousa un pouco variada. Non sei, por xirar un pouco. Non, pero está ben. Que me parece un tropo moi guai, que me parece un tropo moi guai e que aínda teño a sensación de que non hai como a gran obra de arte, nin película, nin libro, con esta idea ben resolta, ou por lo menos que coñeza eu, vai. Exacto, que sempre decimos aquí, ou polo menos ata onde non sabemos, que logo seguro que alguén di, no, aquí hai un libro de pois xa sabedes. Transmitide, por favor. Comentades, dadelle o like, suscríbanse. Non sei se tes algunha outra idea ou... Eu teño que dicir algo, xa que Rodicio falou de Harry Potter, eu direi que me acordei que hai un capítulo de Sailor Moon. Perfecto. No que os enviados do mal que se apoderan dunha emisora de radio e dun programa que hai que é un programa de amor destes de telenovelas radiofónicas e tal e basicamente pois iso é un programa no que non as guarradas que decíades vos ao principio, pero tamén era de xente mandando cartas de amor. Sí, entón, o rollo é que cartas de amor, Alba, cartas de amor. En Sailor Moon sí, o sea, para que franxa de idade pensas que é esa serie? Outra cousa que eu as siga vendo, pero, en fin. Entón, o rollo era que a xente que gañaba que pois que lían a súa carta de amor no programa e logo mandábanlle pois un agasallo que era o que lles chuchaba enerxía e logo xa chegaba a súa máxima expresión todo cando xa chuchaban a enerxía a través da emisora de radio e das ondas de radio. Entón, eso sí que me acordou. E xa que Rodicio menta Harry Potter, pois eu podo volver a falar de Sailor Moon. Parece movísima, conste, a idea esto de robar enerxía por la radio. Non sei. Claro, non sei se era frecuencia modulada ou amplitude modulada, pero... Pero sí, o sea... ademais Tokio ten as torres estas que a torre de Tokio porque Sailor Moon está ambientada no distrito 10 entón claro, a torre esa pois bueno, recordas do Pedroso pero realmente é a imitación da Torre Eiffel de París e entón imaginade a capacidade que tiña eso de chegar a un montón de xente. Sí que hai. Non é broma. Estou pensando que, de novo, é outro tropo que creo que se repite bastante, o de secuestrar a estación de radio para os teus fines. E estou pensando que hai un Pokémon, non me acordo que Pokémon, xente, sinto. Para min os Pokémon son como unha especie de magma onde non sei cale cara xeración. Pero creo que hai un Pokémon onde o Team Rocket secuestra unha estación de radio por algunha razón ridícula, como todos os planes do Team Rocket. É verdad, pero iso sai no videoxogo, creo que tamén. Sí, nun videoxogo. Sí, pero nos Pokémon básicos que foi os que xoguei eu, o sea, ten que ser o azul ou o azul, vermello, amarelo e senón na versión cristal, ouro e prata. Eu xoguei a eses e recordo iso de secuestraron a emisora de radio. Sí. Verdade, é verdad. Sí. Non o soñei. Buah, ahora teño unha necesidade terrible de xogar a Pokémon, que mal. Outra vez, non? En plan, só a parte do secuestro. Falando de animes, enlazando, hai un anime que tamén podemos sacar a concurso aquí, que é o One Piece. E faime gracia unha cousa, creo que a radio é un ente conflictivo ás veces nas historias que queres darlle como a ambientación do pasado, en plan tecnolóxicamente falando, e non teño moi claro cando metelo, como que lle parece un utensilio demasiado moderno, inda que non é tan moderno, porque sabemos, ao finais do 19, quero dicir, ainda non era o mundo non era tan pequeno como poida parecer, nin tan evolucionado.
Entón, en One Piece, para non meter unha radio, pode haber robots, vale, pode haber unha tecnoloxía absurda, pero non pode haber radios. Entón, como solucionaron isto? Pois cos Denden Mushi, non? Que son como caracois cos que falas e recibes comunicados. Nunca queda moi claro o funcionamento destes bichos. Eu, por lo menos, non sei calé, nin sei como é que un funciona con outro, outro con outro, non sei se chama, non teño nin idea da conexión que establecen, pero se me pareceu super gracioso, non? Que non haxa radios, nin algo así, pero dixeran, necesitamos algo co que se poidan comunicar. Mierda, un caracol. E resolveu unha así, Oda. Pero, de novo, unha ferramenta fundamental no mundo de One Piece, non? Sobre todo para darlle o que falaba de rodicio, o control, non? Usado masivamente pola Marina, non tanto polos piratas, pero sí pola Marina, non? Que falabas antes de camineiros da policía, non? Ou tal. Aquí está. E sempre me pareceu algo curioso e canta menos, non? De que escollera este formato de comunicativo do caracol fantasioso do que lle falas e que fala él, non? A través de ti, bueno. De feito, está pensando que en One Piece tamén resolven o tema da prensa cunhas gaivotas que che levan a prensa en calquera sitio do planeta onde esteas, que tamén é como, joder, chico, é tecnoloxía de nivel wifi, non sei. Sí. Non hai que buscarlle moito sentido, evidentemente, non? Pero os Denden Mushi se me parecerá unha cousa de tolísima, pero que sí que hai, non? Evidentemente, radio en One Piece se o poñemos desa maneira, non? E bueno, interesante. Máis cousiñas por aí, se queredes nomear, senón, pois imos asaltando temas ao show e non nin tan mal. Non sei. A ver, eu acordeime, o que pasa é que non é exactamente radio, senón é un rollo tipo emisoras. Acordeime do Inspector Gadget, que a sobriña e o can, que eran o que resolvían os problemas, comunicábanse polo reloxo yocolar do can, que funcionaban de emisoras. Era esa especie de sinal de radio, no fondo, non? E creo que tamén outra serie que era as Totally Spies, que tampouco vin moito, seguín moito, pero que se comunicaban pois como a través dos reloxos e tal, que funcionaban tamén así como emisoras. Non sei se, bueno, non é exactamente a radio, pero sí que foron exemplos que se me ocorreron. Non, sí, que para min radio tamén é o... Bueno, creo que fomos a falar agora, non? Moito de walkie-talkie, vaya, de radio entre persoas, non como medio de comunicación masivo, vaya. Penso que tamén eso é radio, ou polo menos eu concibo como radio, na medida en que, bueno, pues eso, son radioreceptores utilizados para falar con outra xente. Eu quería comentar... Sí. Non, Charlie, dalle ti. Non, era por abrir outro melón, que eu son, xa sabes que son moi fan do señor Kojima, da saga Metal Gear, e hai algo por antonomasia que se me parecerá unha aplicación tolísima dentro dos videoxogos, como foi o nacemento do códec, non? O códec, por certo, un día li un artigo, non o consiguen recuperar, buscarei nestes días outra vez, tal, que falaba da traducción, e originalmente no Xapón, no tema xaponés, o sea, no xogo original, non se chamaba códec, non tiña este nome, pero o que pasa é que a traducción tivo tanto éxito do tío que adaptou Metal Gear ao inglés, que logo sí se volveu, o sea, Kojima gustoulle tanto que logo utilizou esta terminoloxía de códec, pero non era así. Como se chamaba? Non o recordas? Non o lembro, teño que buscar o artigo, pero era super interesante. Había esta e máis cousas, como que hai cousas míticas dos Metal Gear de nomes e tal que realmente veñen da traducción, non? Sí. He de buscalo, o artigo mandará por aí, pero era interesante o tema de como a traducción cambiou brutalmente un xogo e chega mesmo a ser como canon, vamos dicilo así, ¿no? Nun momento dado. Pero eu diría sorprende un montón, porque eu ostras, mira, é interesante isto. Eu estaba convencido que codec non era só de Metal Gear, que era como os de Metal Gear chamaban a radio, pero que codec era como unha palabra que se empregaba en moitas cousas, en moitos sitios. Non, a realidade é a verdade que non. O codec é algo que está en Metal Gear que non vimos en ningún outro, o sea, é a radio, o sea, habitualmente que guai. Utiliza a radio, pero o codec é unha tecnoloxía extraña onde se ve, bueno, temos os bustos parlantes, non? Pero chegan a verse, chegan a falar que se ve, pero non, o codec é algo que nace nos sitios de Kojima e que non se aplica a outros sitios, inda que evidentemente funciona como unha radio. E terán patentado, quero dicir, se eu escribo agora unha cousa e chamo codec, demandaránme. Pois non, sei. Se máis vende unha traducción. Espero que sí.
Esperas que sí, pero para poder escribir a nota de prensa, en plan Kojima Efectivamente. demanda Guillermo Efectivamente. Rodicio pola utilización. Bueno, o codec está dentro do principio do Metal Gear, non aparece só en Metal Gear Solid e a partir de aí, senón que nos dos primeiros xogos xa está. A verdade sempre me pareceu unha opción super barata, porque isto supoño que vai máis por aquí, é super elegante, non? Incluso militar, de darlle ese aire militar, non? Da comunicación por radio, non? Que tantas veces vimos en películas e tal, ao videoxogo. O codec era unha ferramenta, aparte de que quedaba moi chula como adorno, era tamén a implicación de aforrar tempo en cinemática, tempo non, aforrar cartos en crear cinemáticas, en contar historia, en ampliala, en darlle lore e tal. Hai cousas que o codec me pareceu sempre o dixen, o uso do Metal Gear Solid, non, co codec é magistral, chega a haber xefes que derrotamos a través no caso de Psycho Mantis, por exemplo, non era co codec, podías utilizar un truco no codec. Hai incluso antipiratería. Se ti tiñas o xogo pirata de Metal Gear Solid e non tiñas as carátulas, hai un momento en que se rompe a cuarta parede que dis contacta con Meryl, está na parte traseira, o número de Meryl está na contraportada do xogo. Do xogo. Entón, se ti non tiñas, claro, se tiñas pirata o xogo e non tiñas a portada, pois non podrías saber cal era o código de Meryl, podías ir probando todas as frecuencias. E se me parece unha cousa guapísima, o sea, que é unha pero brutalmente de calidade altísima, non, de imaginación e de posta sobre a mesa. Entón, bueno, o codec era... eu cando vin por primeira vez non flipaba. O sea, flipaba, además de que estaba doblado, non? Xa naquela época de PlayStation 1, falamos do ano 98, pero se me parece unha maneira de contar e a cantidad de información e a cantidade de momentos tensísimos e de descubrimentos que se fan no codec e non en cinemática é increíble, non? Mesmo había peleas contra xefes finais, e falo de Metal Gear Rex ou de Liquid, que se interrompían para meter unha conversación de codec. Que che comentaran a historias o sea, anticlimat, ¿no? Un momento climas total, chamada de codec e 30 minutos, 20 minutos de codec ali comentando alguén algo da súa vida familiar, ¿no? No caso, penso do Metal Gear Solid 1, pues penso en Naomi, con Grey Fox, etc. E me parece unha fantasía, sempre o defenderei. O codec de Metal Gear é increíble, que foi evolucionando a medida dos xogos e falo, perdón, por rayar, pero falo de funcións tan chulas como en Metal Gear Solid 3 chegaba a haber unha radio que era radio curativa, onde poñían cancións de rock ou cousas así para, como lle gustaba a Snake, non? Bueno, neste caso a Big Boss, pois para curarse, enchían a barra de vida con isto. Tamén podías quitar a alarma unha vez soaba, se te tiñas o código concreto que podías obter interrogando a un dos soldados, pois podías facer que parara a alarma. Tamén isto sabiño de Metal Gear Solid 1, podías guardar a partida a través do codec, non? Como con Meilin no primeiro xogo, que me parece, non sei, pareceme detalles, pero dunha calidade tan absurda no ano 98 que non sei, sempre fan, xa sabedes que son un fan de Kojima, pero por estas cousas, porque di, mierda, tío, que non era fácil, xa non só crear unha ferramenta que fose funcional no xogo, senón que ademais fose hasta este nivel de guardar unha partida, de dar detalliños, eu acórdome tamén que había algunha función de, por exemplo, operador como Sigint no Metal Gear 3 que era falarche das armas, non? Que era experto en iso, faltaba de armas, tecnoloxía, tal, era absurdo completamente. Se mantivo toda a saga ata o Metal Gear Solid bueno, ata o 4, non? Ata que rematou a historia pura bueno, con Gas of the Patriots. Sí, e non só de que mantivesen en Metal Gear, o sea, é que realmente a idea é tan potente que se convertiu nun estándar, que se convertiu en todo un tropo para o mundo dos videoxogos. A idea da radio e do comunicador e de converter ese mecanismo que aparentemente é extra xogable, non é como algo que podes xogar, para contarte unha historia no videoxogo. É tolísimo. Dime. É que é unha idea que agora nos parece como evidente, pero non o é para nada. Para nada. Porque non hai nada que faga intrínseco ao videoxogo, ou que pode ser a idea en abstracto de videoxogo, coa idea da radio e do comunicador. E en cambio, é boísima, é unha idea boísima, que en canto aprobou Kojima, todo o mundo dixo, pero isto é a repera, porque claro, porque por unha cousa que xa comentamos durante o programa, non? Esta idea de que a radio te acompaña, non? A radio te acompaña na vida, e os xogos en moitas, sobre todo os xogos que son moi longos e son narrativos,
teñen moito de simulacro de vivir, non? Teñen moito de facer cousas, en ocasións incluso tarefas que poden ser máis ou menos repetitivas, tal. E claro, introducir o elemento da radio dentro dese marco narrativo cumple dúas funcións. Por un lado, pode servir como para incluir un radioteatro dentro que complemente como estás xogando, pero tamén para que non te aburras, sabes? En plan, como que introduce o elemento de audio de alguén contándoche unha movida mentras estivas facendo outras cousas. E claro, é que é boísimo, cumple como 4 funcións ao mesmo tempo, narrativas, de entretemento, de acompañamento, de cumplir, pois eso, aquí non temos son, o sea, non temos música pensada, bueno, mete unha conversa de radio e pa adiante, sabes? É increíble, ademais o códec, no caso do Metal Gear Solid 1 e dos anteriores incluso, é que permitía como se diría, facer un achegamento gráfico ao personaxe, porque estaban máis detallados no códec, a cara de Snake é moito máis detallada no códec que no xogo, que eran píxeles casi, se ti viras a cara de Snake no Metal Gear Solid 1 non podrías dicir exactamente como é, pero no códec sí, en plan, tes unha descripción perfecta dos personaxes, é impresionante nese sentido, é unha palla brutal de Kojima no seu momento. Moita xente criticou tamén, había xente que dicía que o códec era aburridísimo, que non sei que, a mí se me pareceu unha barbaridade, non? É certo que, como todas, Kojimadas son boas ideas que ás veces están levadas ata un extremo que fai que perdan o sentido, sabes? É verdade que o códec a veces no Metal Gear 1 a veces que é unha chapa, tío, en plan, canto tempo levo aquí. O 1-2, que incluso xa xoga co propio meta do xogo, non? Que repetir frecuencias, o hackeo propio do códec, non? Daí a que non funcionaba, co cal empeza a funcionar mal o códec, todas estas cousas, non? Pero, tremendo. Probablemente unha das mellores aplicacións da radio dentro do videoxogo, non? Sobre todo a hora de ampliar historia ou de contarche historia a través disto, non? Veremos logo outras aplicacións da radio no videoxogo. Por este lado, estaba agora pensando nun xogo que, de feito, creo que xogamos en Twitch, en a que chera papá, que me gustou moito, e fai isto tamén dunha maneira que eu penso que é moi elegante, que é o Firewatch. Sabes, son Firewatch. Sí. Que vai, bueno, por se alguén non coñece, é basicamente o xogo dun gardabosques, non? Que está nunha zona de montaña moi illada e ten que ir facendo pois traballo de gardabosques, non? O xogo vai acaba tendo unha historia, bueno, sabes, o background do personaxe, é moi narrativo, esencialmente narrativo, non? Ti vas facendo cousas, pero basicamente é saber a historia deste personaxe, deste gardabosques, e un pouco do seu pasado e dunha historia que aconteceu no lugar onde ele está efectivamente facendo de gardabosques. A cousa é que o xogo ten como xogable en certa medida limitado, simplemente vas camiñando polo monte, podes interactuar con obxetos, pero non ten combate, non ten grandes cousas de puzzles, nin nada. E entón, realmente é moi bonito gráficamente e é agradable pasear, pero hai como ese elemento de pasear e o outro elemento é o teu walkie-talkie. O teu walkie-talkie co que estás falando fundamentalmente con outra guardabosques que está como a unha distancia moi grande. Ti podes chegar a vela, se te subes a algún alto, non a vela a outra guardabosques, senón o sitio onde ela está posta, non? O seu posto de vixiancia. E vas falando todo o tempo con ela por walkie. E ten unha cousa que me parece moi guai o xogo, que é algo que Kojima non facía, pero que os videoxogos como desta última xeración estiveron moi interesados, que é o tema da fisicalidade, non? Que é a idea de que ti no xogo interactúas cos obxetos que manexas como se foran obxetos de verdade, non? Ti o códec era como un ente abstracto, había un corte de pantalla e de repente estabas como nesa interfaz, non? Pero en Firewatch o tipo saca o walkie, tes que apretar o walkie para falar, sabes, estás como falando por walkie. E é unha maneira de introducir a radio o walkie-talkie para contar historias, de novo, porque realmente a conversa é o videoxogo, a conversa que manteñen é esencialmente o videoxogo, porque os demais elementos xogables son moi pequeniños, e eso, convírtese en unha especie de radioteatro interactivo que me parece un formato super interesante e que pode dar lugar tamén eso a historias onde se mestura ciencia ficción de maneiras moi interesantes, porque case en ningún outro formato é tan o sea, en ningunha outra arte é tan posible meter a radio como nos videoxogos, vai, que me parece unha cousa moi interesante. Totalmente. O sea, non ademais é un xogo onde, bueno, é un xogo moi recomendable, fora de toda dúbida. De Firewatch quedou como un mito dentro do xogo independente. Eu creo que sí que me soa vervos xogar a Twitch este. Perdón? Que dis, Alba? Non coñecía. Pues está moi ben, a aventura narrativa, así, ¿no? Unha reinvención desta, o sea, creo que
en parte foi un dos responsables deste novo nacemento das aventuras gráficas máis modernetas, independentes e tal, e que funcionan estupendamente. Eu, polo menos, aí creo que hubo un revival. Tamén falando de videoxogos, quería, neste sentido, además dentro do mercado indie e da industria, estaba Interview with the Whisperer, que é un videoxogo de Constructing, no que... Tamén o xogamos en directo. Sí, pois a través, bueno, se alguén non o coñece, de Constructing, xa sabedes, de Gods Will Be Watching. Bueno, eso é un estudo, creo que está en Valencia, non? Se o nombre non me falla, ou por aí. Sí, bueno, son valencianos, son. Potentísimo, sempre fan xogos diferentes, xogos distintos. En este caso, pois fixeron un xogo que onde unha xornalista vai falar cun paisano galego, non? Que está ali, que inventou unha máquina, unha radio, para falar con Deus, non? E ti podes utilizar esta máquina e facer unha serie de interpretacións. Está un pouco baseado na tecnoloxía, creo que de chatbot, non? E todo isto. Non é, quero dicir, é un videoxogo, evidentemente, dentro da característica videoxogo, pero non pensedes que vai que ides disparar ou que tal, é un xogo pequeniño, vamos dicirlo así, pero que me pareceu super chulo a idea, non? Do galego falando con Deus, do da radio, bueno, impresionante nese sentido. E tamén é un dos que vexo que o motor narrativo é precisamente pois a radio, non? A que intentas tratar e a que intentas comunicarte con la nada, non? Como diría outro. É moi interesante. Está en Steam, pues alguén o quere probar, está en Steam, creo, ainda. Sí. En todas as plataformas, vaya. Sí, de Interview with the Whisperer é un xogo que é interesante, de novo, polo formato, non? Por lo que falábamos de que imita un pouco esta idea da conversa por radio íntima levada ao artístico, que eu creo que só os tempos do videoxogo o permiten, pero está pensando que me recorda un pouco a este rollo como íntimo de radio de noite, de consultorio. Sí. Que estaba ahora pensando, non o pensara mentre preparábamos o guión, pero que ten unha manifestación moi particular no audiovisual que a mí me gusta moito, que é Frasier. Bichedes Frasier? Sí, señor. Pues, joder, é verdade. En Frasier moitas veces había como... Bueno, Frasier é un psiquiatra, non? Que traballaba nun programa de radio e facía consultas. E moitas veces no programa, ao principio ou intercalados, había como consultas que lle facían a Frasier pola radio, non? E a propia serie imitaba ese formato de radio noite a través de conversas que, pues, evidentemente, eran moito máis interesantes do que son normalmente as consultorios de noite, pero que conseguía bastante ben. A mí gustábame bastante. Non sei se escoitades algunha vez. Escoitades agora os programas estes de noite? Hai unha radio galega que non está mal, de que chaman señoriños a contar a súa vida, ainda me gusta bastante, ainda o escoito algunha vez. Non o sei, pero podo mandarlle un saúdo a David Barbas, guitarrista de Ruxe Ruxe, que el traballa de técnico na Radio Galega polas noites, nestas madrugadas fondas e longas, pois el está no turno, bueno, na quenda de noite, e sempre lle pregunto, non, de como é esa vida, non, de o tipo que está ali cuidando de que iso se emite, tal, como que me parece que ten algo curioso, non? Romantizar a nada, non? Quero decir, romantizas que estar ali aburrido traballando cando todo o mundo durme, tal e cual, non? Pero se me pareceu interesante, non? Entón, ese programa que ti escoitas probablemente grazas a que David non se durme en riba dos controis. Dos mandos. Pois temos un encanto, que non me acordo como se chama agora, creo que... Non sei, eu sei que estaba, creo, neste sentido de voz tranquila, entrevista, non, na noite, creo que era o Faro, non? Da cadena SER, creo que... Mara Barros, creo que é Mara Barros a que fai Sí. Pero bueno, Mara Barros é un magazine que está moi ben, Miña mãe gustaballe moito o Faro. Eu entendo que, bueno, que se presta, non? Que ese tipo de formato é certo, non? Este casi de confesionario, non? Na noite, non? Na soidade, na tal, a voz aí tranquila, falando, non? Sí. Que hai moita chamada tola tamén, nos consultorios. Joder, pois mira, é outra idea guapa, para facer un formato de ciencia ficción ou fantasía, O sea, facer ese formato, pero como con chamadas de outros planetas ou algo así. Temos o especial Nadal aí, o mellor estamos adiantando un consultorio galáctico, non sei, eu que sei, pero molaba, tío. Sí. Apuntando maneiras. Eu por rematar tamén co idea videoxogos e radio, para non introducir, vou introducir dúas cousiñas pequenas. Unha é a radio de Silent Hill, que ten unha función moi bonita, que é avisarnos de que hai inimigos preto cando a radio pilla masa, non? Ruido blanco, e que estás preto vai aparecer un inimigo.
E iso sempre como que me pareceu moi chulo porque me lembraba moito a espada de Frodo no Señor dos Anéis. Non, que se poñía azul, brillante, non me acordo que Sí, no libro bueno, que dicía exactamente, pero que brillaba, non, cando había orcos preto. En este caso en Silent Hill pois repetían iso, non, de avisarte a través da radio cando había un bicho preto. Sempre me pareceu interesante, non, esa idea de en vez de levar un sonar, un radar, un mapa, pois que fose a radio a que fose o teu guía, que de novo volvemos a estar ante esa soidade, non, do tío solo e unha radio sen máis que pode darlle pistas do que está acontecendo. Pero como te avisaban? Falaba alguén ou era non, estática? era ruido, ou... era estática. Era estática, Vale. escoitabas estática, sí. E logo, bueno, hai unha radio que cumple en exclusiva a función de radio, que é a radio dos GTA. Eu son Hostia. moi fan das radios dos GTA, sempre me pareceu unha ferramenta brutal de inmersión dun videoxogo, non? En este caso, ademais, pois, aplicado por Rockstar, pois, en algún momento levou outro nivel, e poño os exemplos das radios do Vice City e do San Andreas, non? Que creo que hai un punto de inflexión, porque, resucitaron temas que o mellor pois a xente tiña esquecidos, non, pero que se volveron famosísimos. Non digo que non o fosen antes, pero digo que para moita xente o mellor chegou a estes grupos ou a estas cancións a través de GTA e logo realmente ata fixo medrar algunhas cancións descoñecidas ou creadas para o xogo ou tal, ata límites sospeitados como foi en Vice City lo de La vida es una lenteja ou La tomas lo dejas, non? Así un ritmo tropical, caribeño tal, que era demencial, a canción é boísima e tiñámosla aquí e logo, que o mellor é certo que se non sabías inglés, eu tardei anos en pillar, en repasar incluso, pois non lle prestaba tanta atención, pero había centos de horas de conversa ou polo menos dúcias de horas falando de cousas da cidade que tiñan que ver co que estabas facendo ti ou non explícitamente, pero si cousas, personaxes que se adiantaban aí, que se facían entrevista e logo os coñecías, bueno, todo unha especie de ecosistema que a radio lle daba unha vida tremenda a través disto, non? E ademais só cando estabas no coche, claro, a radio non estabas paseando por aí, non levabas a radio, pero si a levabas no coche. Bueno, pois sempre tiñas unha radio favorita, non? Unha emisora como ti. Me pareceu sempre unha cousa super tola e super intelixente metelo así e que a banda sonora do videoxogo pois parta a radio do coche, non de outro xeito. É que está guapísimo porque é literalmente o que estábamos antes apuntando de que como que o videoxogo é un simulacro da vida e literalmente é simulacro de ir escoitando a radio no coche, sabes? Sí. Claro, é inimitable noutras obras de arte ou noutros formatos artísticos porque ningún outro formato artístico se pode permitir ter ao tío 15 minutos indo en coche a un sitio, sabes? É que, claro, exacto, non? Sí, É que vayas é unha cousa fascinante. Non sei, con... Joder, é que hai algunhas emisoras, non sei, era tremendo, non? Representaba moi ben o xogo, ademais, quero dicir, o sea, daba unha ambientación que partía de aí, de base, non? A xogar un GTA sen radio sería tolísimo. En plan, sería unha cosa super sosa. En gran medida, sí. Un coñazo. Sí. E logo, bueno, xa digo, había moita chiscadela nos diálogos, eran tolísimos, moitos dos que se escoitaban, non? O mellor o noso nivel de inglés non o permitía nese momento, pero eran auténticas macabradas e burradas, non? A mellor había algún asesinato en directo incluso, non? Un tipo que entraba na radio e mataba a alguén e tal, bueno, este tipo de barbaridades de Rockstar, pero sempre fan nese sentido, non? Do crunch non, pero dos xogos que fan ao final do que lle sai a Rockstar sempre direi que me cago en tal, están noutro nivel, iso está claro. E non sei se teña algo máis apuntado de xogos, bueno, teño algo por aí, pero doutra índole, vamos dicirlo así. Non sei se vos queredes asaltar tamén cousiñas. Sí, bueno, a mí quedoume ganas de explicar o de Pokémon, porque despois mirei non xa me acordou, non? Que sí que está na ouro, na prata e na cristal, non na inicial. E basicamente o rollo era que a estación de radio que a tiña a torre de radio de Ciudad Trigal era. Pois que tiña tomado o Team Rocket e ti tiñas que conseguir a tarxeta de radio ou a tarxeta magnética para sintonizar as ondas de radio porque así podías sintonizar a radio e as emisoras emitían música, tamén había locutores que falaban e permitíanche saber a localización de determinados Pokémon, participar en concursos donde gañar puntos e podelos cambiar por algunha recompensa.
Entón, evidentemente ti non escoitabas o que se decía, víalo escrito na pantalla, pero tiña esa función, o sea, tiña esa función principal, que ao final había Pero que que conseguir a ademais, tarxeta. pero ahora que o penso, pensando no que tea, tamén podías levar a radio posta, non? Na bicicleta, o sea, podías Sí, sintonizar sí, nun sí, momento sí, dado sí. a música sí? que ti querías Sí. levar. Eu creo que Sí, sí, que ahora sí, me soa, sí, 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 sí. sí. Non me acordo diso. O sea que Sí, e dependendo da tamén rexión onde estiveses, podías soaba sintonizar bien. unhas emisoras ou outras. Efectivamente. O que pasa é que Efectivamente. necesitabas a tarxeta de radio e tal, e Efectivamente. así molaba porque certos Pokémon enterábaste por aí. E música Pokémon, a hora do profesor Oak, Canal Suerte, Pokénovelas tamén había, e Qué guapo, muy Ondas guapo. Mira, pues Misteriosas, se estabas nas ruínas Alfa, en fin, pero había movidas así moi sí, sí, chulas, sí, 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 sí. Pokéflauta, Es certo, sí, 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 sí. había movidas chulas, entón apetecíame expandilo un pouco porque, Pois había ouro aí, había ouro sí, en sí, sí. Pokémon. Fuimos buscando cobre a Pokémon, pero tomamos ouro, non? Sí, sí, no, eso foi de rebote, xa che digo, Sí, acordoume. Sí, sí, sí. completamente, pero bueno, fíxome moita ilusión que me trouxo os recordos. Ujú. Por Ro, sacar Pero outro era Rodrigo, iso, tema. decías. Charlie. Sí. Nada, pois é sacar outro tema que sí que apuntamos co tema este do consultorio intergaláctico, pero penso que paga a pena eh, sacalo en concreto, que é a idea de empregar a radio ou as ondas de radio para o contacto extraterrestre. Ujú, Que sí que ujú. sae na película esta de que xa sai varias veces mencionada, a verdade, neste noso amado podcast, que é a película de Contact, protagonizada Sí. por Jodie Foster, Creo que se segue non... na intro do programa, creo que ainda hai un diálogo metido aí da Eu creo que película. sí, eu creo que sí. Sí, sí, sí. Por eso o digo. No, é que o que se escoita ao principio, el vum, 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 eso era a onda que mandaban os de Vega. Caraque. Bueno, eso, pues, é que toda a película está montada sobre a idea de contactar cos alienígenas precisamente a través de ondas de radio. E non é unha tontería, o sea, non é unha tontería, evidentemente non é unha tontería, no, pero que dentro das posibilidades de contacto con outras especies posibles dentro deste universo noso, a idea de contactar polas ondas de radio é bastante plausible ou é das máis plausibles na medida Sí. en que como unha tecnoloxía que viaxa moi rápido e ao mesmo tempo é bastante rudimentaria. Non nos aprendímola un pouco tarde, pero en realidade é bastante intuitivo, non? A idea esta de que se pasas a idea dos vinilos, non? A idea de que se pasas unha agulla por encima de unha cousa rascada vai facendo un ruido que vai variando en función de como rasques esa cousa previamente, non? Que eso estaba inventado non un pouco coa idea das pianolas, só que pois non se nos ocurrira mandalo a través de ondas. E entón, claro, a idea de contactar colas alienígenas a través desta tecnoloxía é plausible, non é plausible porque queres que pensar que unha civilización que teña como algunha tecnoloxía basal descubriu esta idea de algunha maneira. Tirando sí, Sí. di. No, Di, estaba di. pensando que outro libro que outra obra, non? Creo que sai serie ou querían facer a serie, era o problema dos tres corpos, non? De Cixin Liu, que tamén o contacto extraterrestre prodúcese a través da radio, non? En China emiten tamén ondas e reciben unha contestación. Sí, literal. Que vou comentar que vou facer a petición aquí. Igual unha edición galego do programa dos tres corpos sería algo moi bonito de ver en algún momento, Alba, non sei. Debe estar carísimo, supoño, ahora editar a Cixin Liu, pero bueno, Editar a Liu Cixin Cixin. Liu sí, bueno, depende, claro, non a sei. cuestión é que tipo de traductor temos que conseguir? No, Alguén que pero espera, é que eu sempre nunca non o teño moi claro. Cal é? No, está en chinés original. Este é chino, sí, vale, estaba pensando. Este Está en chinés, chinés. o que ten nome de é outro, o de a chegada, o relato Te Chiang. Ecoe. Ese sí Ese es nome están en asiático, inglés, en original. pero él escribiu en inglés. Están en original os ingleses, pero no, Liu Cixin están en original os Sí, efectivamente, ele é chino, que ademais estou pensando que a historia comeza en China e os protagonistas de feito, son... gran parte da película, o sea, grande parte da novela é en realidade tamén unha crítica á revolución cultural chinesa. Exacto, sí. No, pues sí, original estaría en chino. Sí, terías que ir recurrir a un traductor chino ou facelo en inglés. Bueno, que... eso
cuestión, o peor son os dereitos de autoría, xa sabe. Bueno, non sei se o Ha de estar sabedes, caro, pero ha de peor estar caro é. porque eu creo que debe ser a novela de No, ciencia pero ficción máis vendida, non é non? o Do momento. prezo, normalmente non son moi caros, Ah, normalmente o problema é conseguilos. O sea, Conseguir, pensade, conseguir la cesión. claro, claro. pensade que eu, por exemplo, levo detrás de Butler un ano enteiro e non hai forma de que contesten. O sea, non hai forma de que confirmen, de que che manden un contrato. Algo, o sea, Contestar e está en trámite. O problema principal é ese, non o prezo, nin normalmente ao ser unha lingua como o galego que non tes un mercado editorial enormérrimo, tampouco alucinan, Tampouco quero toleran, dicir, claro, sí. claro, sí, no, claro. o sea, por exemplo, no caso de Sanderson, sí, non sei se volo contei, pero no caso de Sanderson, sei que se pagaron verdadeiras millonadas por vertelo ao español, entón o xogo está en, de momento imos xogar cas grandes cantidades. Xa, E non entran, de nas momento non pequeniñas, xa. entran nas pequenas. Máis adiante seguro que sí, Probablemente. pero en calquera caso o problema é ese, conseguir que os axentes que tramitan os dereitos che contesten. Joder. Esa é a arte. Joder. Pois Rui falabas Sí, da sí. radio, non? Como unha posibilidade para de comunicación, non? É certo que creo que ás veces esquecese un pouco na ciencia ficción propoñernos outras vías, non? De comunicación ou explicarnos como Conas está comunicando esa peña que fala de en tempo real entre planetas ou entre galaxias ou tal, non? De lo hizo un mago, non? Se me parecerá o tema da comunicación intergaláctica, se me parecerá un lo hizo un mago de manual, non? E non sei, sempre me queda mágoa de non ver algo máis nese sentido, que eu entendo que é difícil, non, tampouco se me ocurriu, non? Sí, pero bueno, hai Pero sí, hai que vías. daría pa sí, que por certo, o tema da chamada de radio misteriosa ou perdón, o envío dunha mensaxe, non, que se repite cada X tempo e unha nave pasa, escoita iso e vai ali, é tamén un clásico, non, de que se aplicou a moitas veces. Eu creo que Alien Nostromo, eu creo que se van así na primeira vez que se cruzan con eles, ou tamén a Prometheus, non, tempo despois, non, bueno, depende como escrites as historias, sería tempo antes, non, pero tamén funcionaba así, de recibir esa mensaxe por radio descoñecida, non, e hai que ir investigala. Tamén pasa moito nas historias dos barcos fantasma, en fin, é algo mítica da chamada case de serea, non? En vez de ver un monstro, pois é a radio a que se comunica misteriosamente, a que chama polo navío, polos excursionistas, chamémoslle X, non? Sempre me pareceu como que ten ese o que falábamos antes, desa suidade misteriosa na que confiamos, o doble fío, non? Tamén de do perigo escondido. Sí, non, super sórdido de escoitar unha voz aí que te está chamando e sí, hai que ir ali, non? E temos varios exemplos. Sí, a ver, da posibilidade da radio para contactar non por facerse autobombo, pero eu penso que hai vías e eu escribí un pequeniño contiño que está online, que se pode ler, que está en Biosbardi, que se chama Verbas en irme a, que falaba un pouco sobre esa idea, non, de que nos mandamos como unha especie de vinilo cara ao espacio e ese vinilo chegou a un sitio, a un planeta onde sí, efectivamente, había unha civilización consciente. O tema é que non empregaban o son para comunicarse, non, esta civilización. Empregaban como sistemas de luces para falar entre eles. Entón, claro, descubriron o disco e pronto entenderon que era de alienígena, pero non podían entender que pedía porque non tiñan o concepto do son, sabes? En plan, non empregaban o son como mecanismo de comunicación. Pero, o sea, nomeabas directamente a Voyager, o sea, era porque nos mandamos na Voyager, non? O vinilo este de... Claro, sí, a idea, exacto, mencionaba directamente a Voyager e o disco este que vai, pues, porque mandas como un vinilo, no fondo mandas un vinilo sí, donde está... Comprendes a idea do que falaba, non? De poñer unha navalla e rascalo e vai sonar cousas, non? E van sonar, pues, palabras. Sobre isto tamén é curioso, por falar, tamén destas comunicacións intergalácticas, non? De que desde hai tempo, non? Que moitos científicos, non? Entre eles Stephen Hawking, non? Nomeaban de que igual era o momento de deixar de emitir. De non dar excesivas pistas tamén no problema dos tres corpos, ou creo que xa no seguinte libro, El mundo oscuro. Non é El mundo oscuro, non máis sabe. Bueno, na saga en xeral, vamos a dicirlo, na triloxía, de que xa se falaba de que igual mellor non falar moito, non vai a ser que te escoita alguén que non queres, non? Bueno, ese concepto xa hai moito tempo que está arriba da mesa de igual
deberíamos estar un pouco máis calados de cara Sí, ten nome, non? que É nos o rodea. paradoxo do bosque oscuro. Que non que a Sí, xente non o esteira, bosque que todo o oscuro, mundo perdón. está preocupado, todos están preocupados de que os escoiten, non de que do revés. Exacto. Aí é precioso o momento no que explican no libro, no bosque oscuro e dá como funciona e como o científico da Terra aplica. Un momento super intenso, dos que relembro así no libro, a verdade. Sí. Porque me parece moi ilustrativo. Non quero desvelalo porque ao mellor eu creo que paga pena lelo ou paga pena buscalo se queredes miralo por aí para descubrilo, pero é un momento de a metáfora é moi bonita, é moi fácil de entender sobre de por qué deberíamos estar calados en xeral de cara para fora. É moi interesante. E por certo, eu quería comentar aquí unha historia que tiña por aquí sobre os videoxogos tamén e a radio, pero non tanto dun videoxogo, o sea, nunha radio dentro dun videoxogo, senón máis ben un videoxogo dentro da radio, non? Que me parece que é ciencia ficción, porque tal como parece ciencia ficción, pero isto foi real, isto pasou, pois nos anos 80, non? Concretamente no ano 83, pois nacía estaba Radio West, que era unha emisora da cidade inglesa de Bristol, non? E comezou a retransmitir software, pero como pues pode retransmitirse como calquera outra cousa. Que retransmitían? Pois podías retransmitir ata videoxogos. É dicir, hai un momento da radio onde estaban como os programas normais e de repente dicían, chegou un momento no que levades argardando moitos dos que nos escuitades, deixamos aquí o Manic Miner, non? Un videoxogo para a Commodore 64 ou a Spectrum. Entón ti empezabas a gravar en casete todo esa mensaxe que emitían, cortabas e logo metíalo na Spectrum e funcionaba, porque ao final o que facían estes ordenadores era simplemente, pois, evidentemente ler a cinta e iso interpretala. Pois isto era así, non? Era o espacio, creo que se chama, por aquí teño anotado, Datarama, era un espacio informático semanal, non? Logo daban aplicacións gratuitas, por suposto todo isto acabou tendo unha connotación un pouco fastidiada, non? Para tal, o son, hai exemplos en YouTube, podes buscarlos de como soaba como soaba un videoxogo, como sonaba un programa de ordenador, pero era algo que me parece super interesante, porque isto xa é unha retransmisión wireless, non? Sen cables, unha descarga digital dun videoxogo, non era digital, pero si era inalámbrica, nos anos 80, non? O seguinte paso que daríamos nese sentido, xa temos que poñernos en internet, poñernos en internet, sen máis. E tardaría bastante máis tempo en chegar a todos os fogares, pero así era aquí. Podías descargar un videoxogo grabando uns sons. Sí. Se buscades por aí, podedes buscalo en Google se queredes, buscades, non sei, hai un bo artigo, creo que no Confidencial, que foi un dos que consultei, e moi interesante, a min chamoume moitísimo atención. Moi mola a idea, tío, é loquísimo. É loquísimo, a idea de que estás retransmitindo outro contido que pode ser como reproducido. Sí, é que soa ciencia ficción, o sea, soa loquísimo, non? Porque dis como isto de por si. Pois sí, hai cousas que cando unha tecnoloxía non está tan avanzada ou ten menos información, neste caso creo que eran 8 bits, logo xa se volveu máis claro, que cabía dentro dunha cinta, claro. Exactamente, logo xa non. Pero nese momento sí que valía. Falamos do ano 83, o sea que xa choveu, falamos de hai 40 anos. 40 anos disto. Tedes información por aí, pero a min chamoume a... O sea, tiña algo tal e recupereino para traeros algo. Eu creo que é super bonito o tema de... Joder. Destes, pero así, a piratería a través da radio, que, piratería informática a través da radio. Sí. De feito, mira, tira. Non, pero que con esta idea que logo pensei, digo, joder, aquí habería creo un filón para facer outras cousas, non? De ciencia ficción ou de, en fin, máis cousiñas con esta idea, non? Daquel momento, pero... Joder, que de transmitir cousas, sabes, como retransmitir algo que te permite como metelo no ordenador nunha impresora 3D, retransmitir por radio obxectos, sabes? Claro. En plan, unha cousa así. Estaría guapísima, unha idea guapísima, É unha idea guapísima. Por se alguén dubida, canto dudaba isto? Que a mellor hai xente que pensa que había que descargar moito, non? Era un pouquiño, era uns minutos, creo, ou por aí, logo volvió a empezar e tal, non? Eso sí, o son, podes escuitalo en YouTube, bastante rudiment... O típico son de maquiniñas, en plan de... tal, ¿no? Pero
Pero moi guai. Pero sí, mira, xa mirando cara ao final do programa, isto que traes como que me abre outras cosas das que eu quería falar un pouco, que era o rollo das radios comunitarias, non? Da capacidade que ten a radio para ser como un medio de comunicación que pode ser masivo, pero tamén pode ser como moi local, e como é moi barato de producir, proba este podcast que estamos facendo nós agora mesmo. Sí. Permite tamén que comunidades pequenas poidan utilizalo como medio de comunicación xa dende hai moito tempo, non? Sen necesitar outros medios de comunicación. E isto deu lugar a aparición das radios comunitarias. Sobre isto hai unha película que me gusta bastante que se chama Radio Encubierta, non sei se a biches unha vez, que vai sobre unha radio que existía en Reino Unido e que emitía dende un barco. Emitía desde un barco e entón, como técnicamente emitía dende aguas internacionais, pois podía pasar todo tipo de contido pirata e de movidas así. E representa moi ben esa idea un pouco punky que ten a radio a veces, como de estamos retransmitindo fora das canles ordinarias, non? Estamos retransmitindo só para vos, neste momento en concreto, para os vosos ouvidos, este contido que é un pouco clandestino e viaxa por unhas ondas que non son as habituais. E en Galicia tamén tivo e ten bastante auspicio esta idea das radios comunitarias. Existen aínda bastantes radios comunitarias por todo o país. Eu tivemos bastante relación con Quack FM na Universidade da Coruña, pero existen un montón de radios comunitarias. Por exemplo, é moi famosa a DFN, a de Negreira tamén ten bastante contido, bastante bo. E isto tamén tivo unha representación no audiovisual galego que eu vexo que é moi bonita, que foi en Mareas Vivas. Recordades que en Mareas Vivas sempre estaban como a xente nova da vila, sempre estaba retransmitindo na radio comunitaria. Hostia, non me lembraba, tío. Recordades? Joder, non me lembraba, non me lembro desta historia. ¿No? Pero no, a verdade que teño en branco ese... Pois sí, a xente así nova de Mareas Vivas, como que traballaban todos na radio comunitaria e falaban ali e daban as novas de tal. O sea, era unha maneira como tamén de resumir a veces o episodio a través das noticias de radio, sabes? Joder, estaba guai. Saiu Xurxo Souto falando pola radio comunitaria de Portozás algunha vez tamén. Clásico. Pois un pouco máis que contarvos, non teño moito máis, ademais creo que xa levamos así un bo programiña aquí, hora e media e pico, así que imos rematando. Só unha chiscadela aquí ao Simpson, non? Que lembrei, non? No episodio busqueino, non creades que o sei de memoria, tempada 10, episodio 214. Pois cando o Simpson, non? Cando contan os segredos e cotilleos a través da radio, non? Con acento británico, non? Falaban os rapaces que, emulan varias películas, emulan varias historias ao mesmo tempo. Sí. Pero comentaban pois os segredos dos adultos, non? Os nenos atopaban unha vía para destruir os seus pais a través dos secretos contados na radio. Todo o mundo sintonizaba nese momento a ver que contaban, a ver se non eran eles os protagonistas, non? Deses segredos contados nas ondas. Pero a idea pareceme bestial, non? Esa escritar a radio con medo, pero ao mesmo tempo con a ver que fai o veciño, non? A ver que me contan deste tal, super genial. E non sei se queredes comentar algo máis ou deixamos a radio por aquí, non sei, outro día falamos do VHS ou do que tenha que ser. Só falamos de formatos xa. Formatos, non? El Laserdisc, a ver, se facemos un programa de hora e media sobre o Laserdisc, de exemplos concretos, igual metemos a entrar, non sei, nos ondas, ou algo, porque, joder. Sí, vaya, máis mérito que o puto programa dedicado ao Laserdisc, que eu xa non sei. Bueno, pois... Está aí a liña das psicofonías e todo eso, pero eu creo que eso dá para un programa case enteiro. Sí, tiñamos anotado, non? Das radios, as psicofonías, como tampouco tamén nomeamos nas chamadas de radio misteriosas, pero é certo que sí que creo que as psicofonías e o tema, o audio terrorífico, o audio tal, sí que podía dar para un programa interesante, sí. Os ruidos esotéricos, todo isto, porque non só vai polo radio, senón que hai outras vías, non, de comunicación misteriosa, ou do máis alá. Sí. En fin, ata aquí o programa do Boleiro Perfecto. Volveremos, pois non sei, en 2-3 semanas, por aí máis ou menos, como sempre, o que nos podemos, que xa é máis difícil xa sabedes, pero isto hai que darlle vida. Así que veña, biquiños, apertas, Alba, Rodicio, vémonos
cando toque. Viquiños, apertas, chao. Se vedes a Pablo Pesado pola rúa, botade ya bronca para que veña o programa. Gracias. Efectivamente. Milipunto para Pablo Pesado. Agur.